Estamos no aire. Bueno, bo día a todos os concelleiros, máis a toda a xente que está tendo a oportunidade de vernos a través do streaming, como foi emitido xa o outro pleno do outro día. Bueno, basicamente, hoxe traemos a un só punto, a orden do día, é un punto que ven motivado por o informe que xa se veu a través do secretario, por a conveniencia de apurar o antes posible e solucionar e normalizar un problema do lixo en Burela. Como ustedes comproban, hai dous cuestións na parte resolutiva do orden do día. Unha delas é o procedimento, se procede ao pleno sobre a urxencia da sesión. E despois outro punto é o punto de contratacións, que xa se inclúe tamén no orden do día. Bueno, vamos a votar os dous en conxunto, penso eu, vamos preparar primeiro votar a urxencia, despois o de poñer a incluir no orden do día o das contratacións, porque é certo que non houve comisións informativas, pero foi fundamentado basicamente porque xa se fixeran para este mismo punto, por tanto, non consideramos que fose necesario. Así que votaremos a primeira cuestión, que é a urxencia. A urxencia está motivada, por xa digo, porque lógicamente hai que intentar normalizar esta situación o antes posible porque xa son todos coñecedores do tema que temos aquí. Por tanto, o primeiro punto sería procedimento, se procede do pleno sobre a urxencia da sesión. Votos a favor da urxencia? Perdón. Claro. Non sei... Ten algún problema? Sí, un minuto. Rouco. Estamos todos ahora, están todos atentos. No, un segundo, señor alcalde, sí. Perdone. Hai dúas cuestións que vostede está obviando. Unha é que nós presentamos unha emenda de sustitución ao segundo punto, que non sei por que non o acaba de nomear, en tempo a forma, e a outra cosa que está vostede obviando é privándonos da exposición de motivos para votar a favor, en contra ou absternos no tocante á urxencia deste pleno. Bueno, é certo, para eso xa iba a falar a continuación, unha vez votado o punto, evidentemente falaríamos da súa emenda, sobre ese punto. Aquí non figura na orden do día ninguna emenda, por tanto non vamos a falar dela antes de tempo. Falaremos en canto corresponda. A urxencia é obvia porque evidentemente xa discutimos o outro día no pleno a cuestión de as razóns polas cuales corresponde facer o antes posible a adxudicación, dado que existe un informe solvente, un informe transparente, un informe riguroso da mesa de contratación e onde expón que a adxudicación lle corresponde a Urbaser. Está todo perfectamente marcado, delimitado e xustificado. Por tanto, claro, hai que solucionar dúas cuestións. Unha delas é normalizar a situación da contratación cunha empresa para que poida levar adiante da mellor maneira posible o que é a limpeza diaria, recollida de lixo, recollida do punto limpio, máis a limpeza de praias, e hai outra empresa que agora mesmo está en claro, está de acordo en conseguir co servizo, porque evidentemente xa non lle corresponde, nin ten a motivación, nin a legalidade para seguir e continuar. Por tanto, o que é a urxencia, eu penso que está manifestada, desde logo non traeríamos a un pleno uns días despois se non houbera unha urxencia, desde logo ben justificada. E despois o outro punto é o das contratacións, xa pasaríamos a esa contratación e aí xa falaremos da súa emenda. Así que o primeiro punto é de votar sobre a urxencia. Bueno, usted diz que non, pero vamos votar sobre a urxencia, xa, sin máis. Don Mario. Don Mario. Quere falar? Don Mario, fale. Ahora, ben,
A ver, é certo que o primeiro punto do día é votar a urxencia da propia sesión, pero queremos que é positivo que se alguén non está a favor desa urxencia o poida determinar, ou nós mesmos, que, por exemplo, estando a favor de que se debata calquera cousa que se trae a pleno, e non tendo ningún problema con iso, tamén estamos capacitados para dar unha opción, así que queremos que o lógico é que se o Grupo Popular ten algo que decir acerca disso, que poida manifestalo sen problema ningún, pois se procederá á votación. Nada máis. Está perfecto. Tanto o Partido Popular como vostedes, sí, sin ningún problema. É máis que nada para unha simplificación, tampouco pretendía outra cousa. Está, do Manuel, quere usted intervir de novo ou non? Sí, por favor. Gracias, señor alcalde. Antes de nada, quería facer un inciso e que se recollera na acta do día do pleno de hoxe por parte de Secretaría. Non é directamente deste punto, pero sí que ten que ver de algún modo co que se vai a votar hoxe. Nos, xa lle dixen a vostede en persoa, señor alcalde, presentamos unha serie de solicitudes de información, xa hai máis de mes e medio, documentación que figura no Concello que nos consta, e aínda non se nos remitiu, que ten que ver parte desa documentación co pleno de hoxe e co pleno que se debatirá, según vostede, a finais deste mes. Non se nos remitiu, estásenos privando do dereito de información, e quero que conste públicamente este aviso. A partir de agora, vostede fará ser responsable do que suceda, se sigue con esta actitude. E no tocante ao tema da urxencia, non entendemos, de repente entrou a presa. Non era sen tempo tampouco, En abril do ano pasado, no que finalizou o actual concesionaria, a prórroga da actual concesionaria, mire que non tivo tempo para convocar este pleno. Xa sei que nos vai a dicir que estuvo en período de funcións, pero é iso, un período de funcións, non é un período de parálise. E ainda así, ben puido convocar, se tanta presa lle corría este pleno, en xaneiro, en febreiro, en marzo deste ano, antes da convocatoria ou do inicio do estado de alarma. Mire que non tivo meses para convocar este pleno. Pero non, vostede é así, entrou o apretón e convoca 2 plenos en 11 días para o mesmo asunto. Coa particularidade de que para este segundo pleno non convocou comisións informativas. Xa sabemos que llo permite a lei, somos conscientes diso, pero tendo en conta a delicada situación na que estamos a vivir en Burela, o contrato tan particular que vostede quere sacar adiante, sí ou sí, lembremos, o máis caro da historia de Burela, e tendo en conta que para este pleno non contamos con toda a documentación relacionada con o mesmo. Por exemplo, falta a acta do pleno anterior, que está directamente vinculada con este pleno. Dá a sensación de que o que quere é apurar os tempos e que os membros da oposición non conten con todas as garantías nesta ocasión para emitir o seu voto. Como se explica que non faga a convocatoria para este pleno pasado venres ás 12 do mediodía para hoxe luns ás 12 do mediodía, sabendo que hai un fin de semana polo medio que é inhábil. Aos concelleiros da oposición, que ata onde eu sei non teñen por que ser expertos xuristas nesta materia, plantéxansenos diversas dudas, cuestións que nos gustaría consultar tanto con Secretaría como con intervención. Iso podería se haber feito perfectamente nunha comisión informativa, que foran así recollidas na acta correspondente, para ter as garantías, todas as garantías para emitir un axeitado voto de cara a este pleno. Se realmente quería convocar o pleno para volver a votar este contrato de adxudicación antes do pleno dos orzamentos, cousa que a nós particularmente nos parece unha tolada, puido facelo, pero mantendo todas as garantías para esta corporación de cara a esa votación, como xa lle expliquei. Por todo o exposto, o noso grupo, o Grupo Municipal Popular, non considera que se den as circunstancias para que este pleno se poda considerar como urxente. Vale, don Mario, quere volver a intervir? Bueno, urxente porque xa yo comentei outro día a usted personalmente, é certo que falei con os técnicos, tanto os técnicos da propia Concello como técnicos da Diputación, e todos recomendan o mismo, que deberamos de retomar isto antes posible para evitarlle males maiores ao Concello, iso é o que hai que ver. En canto á información que vostede pide, xa aquí non se lle nega nada de información. Eu penso que incluso a información que se lle pasou, cosa que usted pedía,
e outra que parece que quere por outros medios. Bueno, eso non, aquí non se lle nega a nada, como se vai negar a nada. Aquí non hai ningún problema en ser transparente, porque é o noso propósito, ser transparentes en todo quanto se fai neste concello. Bueno, entón, vamos a proceder a votación de urxencia. Votos a favor? En contra? Vale. No. Ben, entón xa vamos a votar o punto do orden do día, que é o da contratacións. Eso xa, se queren, damos un turno, pero, bueno, podemos xa, inmediatamente despois, pasar a falar delo. O sea que voto a favor de poñer en incorporar este punto na orden do día. Votos a favor? Unha cuestión, simplemente para aclarar. En base ao artigo 82.3 do Reglamento de Organización e Funcionamento do Régimen Jurídico das Entidades Locales, cando unha proposta de alcaldía, un dictamen, non pasa por comisión informativa, é necesario votar a súa, antes de entrar a considerar a súa inclusión na orde do día, que entendo que se está votando. Non nada sobre cuestións de fondo, sobre a proposta ou non e as relativas enmendas á proposta da alcaldía. Simplemente esa cuestión. Claro, moitas gracias. Ben, pois entón procedemos á votación. Votos a favor? En contra? Ben, entón vamos a proceder xa logo a debater o punto. Exactamente, sobre este punto, pois, hoxe, para facer unha emenda de sustitución, donde remarca unha serie de motivos que lle dou a oportunidade ao señor Manuel que expone. Cando queiran, don Manuel. Hoxe vamos a acabar, ou pretende acabar rápido. Ben, é sinxelo. Ao entender do Grupo Municipal Popular do Concello de Burela, a proposta da alcaldía sobre o punto 2 do expediente 2477/2018 de contratacións do pleno extraordinario e urxente a celebrar este día 11 de maio reduce considerablemente as capacidades orzamentarias do Concello de Burela, xa que produce un incremento de 156.000 euros, máis ou menos, con respecto ao actual contrato asinado coa empresa GESECO, ao pasar de 660.000 euros, sempre falando en cantidades en bruto e de ano, a 816.000 euros ano, o que supón un incremento porcentual de prácticamente un 24%. O importe anual da pretendida adxudicación supón aproximadamente un 11,5% do presuposto ordinario deste Concello, o ordinario que está ahora en vigor, que é o do 2019, prorrogado para este 2020. Todo isto sin incluir a xestión de biorresiduos, a diferencia do que vostede manifestou no pasado pleno. Tal incremento debería aplicarse á parte correspondente do recibo da recollida do lixo que pagamos os veciños e veciñas de Burela, como marca a legislación vixente, ou ben de traer tal cantidade de outras partidas orzamentarias, coa conseguinte merma na prestación de outros servicios. O informe de Into Consulting do 24 de marzo do 2017, registrado no Concello o 28 daquel mesmo ano, días despois de terse adxudicado o servicio a GESECO, reflicte na súa conclusión final primeira que Burela cuenta actualmente con un servicio recientemente adjudicado, moderno e de garantías. Cito literalmente. Se nos atemos ao informe da Deputación Provincial de Lugo do 3 de novembro de 2016, pero con registro de entrada no Concello do 3 de marzo de 2017, e visto o punto 4.1 do indicado informe, no que fala da vontade política manifestada polos xestores do Concello de Burela, cito textualmente, debemos centrarnos nos custos económicos, e que o indicado informe cifraba en uns 800.000 euros ao ano, nos que se inclúe uns 240.000 euros de canon anual de Sogama, que na adxudicación que se somete a consideración do Pleno non se contempla. É dicir, hai que incrementar ese canon ao custe do servicio de recollida do lixo. Non digo a contratación nin a adxudicación, pero ao gasto final. Dese modo, os custos serían, segundo o informe da Deputación indicado, pouco máis de 550.000 euros ao ano.
Nese total están incluídos 117.000 euros para a amortización de investimentos, contemplada tal amortización para 8 anos vista. Pois ben, atendendo ao importe da adxudicación actual que se pretende aprobar, non actual, a que se pretende aprobar, e tendo en conta que a amortización dos investimentos por parte da oferta proposta pola mesa de contratación vai a 4 anos, de tal importe de 816.000 euros daría un importe de 816.000 euros. Consideramos de interese xeral e de interese público en función do establecido na distinta normativa en vigor en materia de contratos das administracións públicas. Lembramos neste punto que o Tribunal Administrativo de Recursos Contractuales de Castilla e León tense manifestado de forma favorable ao entender razóns económico-orzamentarias como causa de interese público na súa resolución 160/2019 para aprobar a non adxudicación en relación coa proposta de alcaldía o incremento innecesario de custos e, consecuentemente, dos fondos municipais para a prestación dos servicios de recollida do lixo, limpeza viaria, xestión do punto limpio e limpeza de praias, en detrimento de outros servicios, prestacións e investimentos municipais para levar a cabo esta adxudicación. De feito, ao importe de adxudicación de 816.000 euros ano, máis ou menos, deberíamos descontarlle o IBE do 10% e os gastos xerais, co que o importe nos quedaría en torno aos 690.000 euros ano. No tocante á subrogación do personal, que se manifestou algún dos presentes no pasado pleno, é de obrigada lectura o artigo 130.3 da Lei de Contratos do Sector Público, onde se indica literalmente que en caso de que una administración pública decida prestar directamente un servicio que hasta la fecha venía siendo prestado por un operador económico, vendrá obligada a la subrogación del personal que lo prestaba si así lo establece una norma legal, un convenio colectivo o un acuerdo de negociación colectiva de eficacia general. E aquí é onde entra a figura que tanto nomea vostede, xa nomeou no anterior mandato, como neste mandato, da regulación de postos de traballo, como base dese acordo colectivo ou acordo de negociación colectiva de eficacia xeral. Por todo o indicado, entendemos que este pleno debería incluir, ou neste pleno deberíase votar favorablemente a un acordo único. O Pleno da Corporación Municipal do Concello de Burela, atendendo aos motivos de interese xeral e público manifestados na exposición de motivos, acorda a non adxudicación do servicio de recollida do lixo, limpeza viaria, xestión do punto limpo e limpeza de praias contempladas no expediente 2477/2018. Esa é a emenda que presentamos onte á noitiña, como para intentar garantir a integridade do sentido do voto que se manifestou pola maioría deste pleno o pasado 30 de abril. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Don Mario, quere intervir? Ben, creemos que é positivo, antes de abordar todo o debate, facer un pouco, recordar os antecedentes. Queremos recordar que o 22 de febreiro de 2019 no pleno extraordinario no que se levaba a proposta de contratación de xestión do lixo por parte do goberno, nós presentamos unha emenda na que propoñemos que se paralizase tal proceso hasta despois das eleccións para que o goberno que entrara despois das eleccións non tivese hipotecada a legislatura. Como non se aprobou esa emenda, así que se aprobou a proposta do goberno, o 29 de abril de 2019 celebrábase a primeira mesa de contratación para a fase A deste proceso, según figura nas actas que figura no expediente. O 13 de maio de 2019, en plena campaña electoral das municipais, celebrábase a segunda mesa de contratación para a fase B do proceso. Entre o 20 e 21 de novembro de 2019, xusto tras a repetición electoral, sabendo que xa se perdía, o goberno xa perdía a maioría absoluta, celebrábase a mesa de contratación para a fase C. Non había investidura, non había negociacións, non había goberno, pero seguía adiante o proceso, non? Sabendo que unha das posibilidades era que se tratase de un goberno en minoría. En todo caso, o grupo que defendía esta contratación non contaba coa maioría absoluta. O pasado 30 de abril, o goberno traía a pleno a adxudicación do contrato, sen ter ningún acordo con ningún dos grupos políticos,
e a proposta de acordo recibeu máis votos en contra que a favor, non? Iso foi o máis recente. A semana pasada recibimos a convocatoria do pleno para este lunes cun informe que a alcaldía solicita á Secretaría e que é aclaratorio do proceder do pleno como órgano de contratación deste procedimento. Ben, para o noso entender, para o entender do Grupo Municipal do BNG, a responsabilidade do que está a suceder é única exclusivamente do goberno, polo propio feito de ser o goberno, por iso é quen ten que xestionar e atopar solucións, e por non escoitar os grupos municipais xa na anterior legislatura, pero de forma máis inexplicable, agora que está en situación de minoría. Como xa temos dito moitas veces, a falta total e absoluta dunha planificación e xestión fai que se den este tipo de situacións neste concello, non? Volvendo á emenda que nós presentamos fai agora máis un ano, a parte de que nós defendemos que o mellor para o interese da veciñanza é unha prestación pública do servicio e que facilite un servicio de calidade económico, creíamos que un contrato tan longo de 4 anos por Blabla 1 era demasiado para ter opcións reais de recuperar o servicio cando fora oportuno, non? E tamén, como tamén descoñecíamos nese índice, porque non somos futurólogos, cal iba a ser o futuro político do noso concello, queríamos moi aventurado iniciar este proceso sen coñecer a configuración da nova corporación municipal que entraría despois da selección. E polo que se ve, o tempo rematou dándonos a razón neste sentido, que era aventurado, case responsable iniciar un proceso sen saber como vai ser a composición da corporación municipal. Con respecto ao informe, o que se nos di por parte do Servicio de Secretaría, ao noso entender, é que a pesar da legitimidade que temos para votar o que queremos mellor para o interese xeral da veciñanza, neste momento do procedimento as consecuencias de non adxudicar o contrato derivan en posibles recursos por parte dos licitadores que poideran ocasionar indemnizacións a cargo das arcas municipais, ademais de o posible recurso da licitadora proposta prosperaría no correspondente tribunal decidindo deste feito a adxudicación do contrato. Nós o que estamos sacando en conclusión en claro deste procedimento é que existe un entramando legal que protexe a privatización e traballa contra a recuperación de servicios como este. Polo tanto, o feito de privatizar un servicio somete ao mesmo servicio a un contexto legal que ten consecuencias esta disyuntiva na que nos atopamos. É dicir, se nunca se tuvera privatizado o servicio, nunca estaríamos ante esta problemática. Unha vez máis, o tempo danos a razón acerca da nosa defensa da xestión pública dos servicios. Dito isto, do BNG tamén defendemos que non é positivo judicializar a política, pois creemos que esta debe ser levar a cabo nas sesións plenarias e nas rúas para que as primeiras defendan os intereses do que peor o pasan nas segundas. E tendo en conta que este proceso xa tivo demasiados recursos e xa estuvo sometido a sentencias de tribunais, nós vémonos na obriga de absternos, posto que o que pensamos confronta coas consecuencias do que se nos informa. E, primeiramente, sobre todo, nós traballamos polo interese da veciñanza de Burela e da administración local. Agora ben, temos que recordarlle ao señor alcalde, como xa fixemos no pasado pleno do 30 de abril, que esta situación non se pode repetir, que dada a situación política corresponde aos grupos políticos ter a madurez suficiente, pero sobre todo corresponde ao alcalde de Burela que ten a obriga de tomar a iniciativa de tentar chegar a acordos para que a vila avance. Para que o entenda mellor, vamos recorrer a un modelo de fases coincidindo que hoxe entramos na fase 1 da desescalada. Polo de agora vostede estivo instalado na fase 0, confinado e sen acordar nada con ninguén. Como fai algo máis dunha semana lle veu as orellas ao lobo, desconfinouse, pero de paso polo mundo das lamentacións, tomou a iniciativa para convocar este pleno. Eu recolleméndolle que pase á fase 1, onde o guardamos. E así será máis sinxelo que poidamos seguir avanzando fases, porque nesta singular desescalada a que máis lle convén seguir avanzando é a vostede. E o que todos queremos é que cheguemos paseniño, mas de xeito seguro, ao fin da nosa particular desescalada, para obter dunha vez por todas a nova normalidade que o Concello de Burela precisa. Así que, polo ben de todos e polo ben común, esperemos que a partir de agora exista un mellor entendemento e que se fale entre os diferentes grupos municipais para chegar a acordos. Polo momento, nada máis. Pois moitas gracias. Moi ben o detalle das fases, está ben, vamos a ir incorporando aí.
Bueno, nosotros xa falaremos desto, que sí que a intención é, de feito, cando houve oportunidade, eu penso que falo con vostedes e tamén con Manuel, falo con todo o mundo. Bien, don Ramiro. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu xa tan exposto, penso que máis ou menos os puntos xa se falaron no outro pleno. Dicir que sí que é verdad que, bueno, por lo que estamos vendo aquí o señor Mario, que propoñía era parar o procedimento, o señor Rouco propoñía que se apurara máis, bueno, en fin, estamos nesta situación. O que está claro é que é unha cousa clara, é dicir, este equipo de goberno o único que está mirando con esta contratación é mellorar o servicio de limpeza. É o único interés que ten este equipo de goberno. Evidentemente, é máis caro, sí, claro que é máis caro. Vas a dar máis servicios? Eu penso que calquera que mire o expediente pois pode comprobar que os servicios van a mellorar e tímense de notar xa desde o primeiro día. Dicir que, bueno, como xa viron un informe de Secretaría, dice claramente, pois, bueno, pois, que non podemos deixar o contrato como quedou o outro día, evidentemente, pois haberá que adjudicar. Bueno, o interés público que manifesta aí o señor Rouco, eu digo, o único que digo é que houve unha modificación de crédito que foi aprobada en pleno para cubrir os gastos deste contrato. Sigo repetindo o que dixen o outro día, é dicir, a economía do Concello está saneadísima, gracias á boa xestión que se foi facendo, pois, todos os exercicios pois, están resultando positivos. É eso que nos costou, que xa, como xa dixen outro día, cando chegamos ao día 1 millón de euros de deuda que houve que ir pagando. Os veciños de Burela poden dicir hoxe orgullosamente que a deuda que teñen con calquera administración, calquera entidade bancaria é cero. Poden estar moi orgullosos deso. Desde logo o equipo de goberno está moi orgulloso desa xestión feita. Está contemplado nos presupostos pois, o gasto que supón este servicio, eu xa digo, é máis nestes momentos onde a limpieza pois, case é máis importante que noutras épocas, pois eu penso que o servicio vai mellorar, vai incrementar moitísimos servicios e, desde logo, o expediente está aí para velo, está máis que justificado a subida de precio que ten polos servicios que vai ter a maiores. De momento, pola miña parte, nada máis. Muchas gracias. Quero intervir, don Manuel? Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, como digo o alcalde llano, don Mario, non hai que nos entenda a vostedes. Calquera que lea a nosa emenda, aparte de que vostede non fixo mención a nada disso, ve que lle estamos servindo en bandexa a municipalización do servicio. Estamos ya servindo en bandexa. Todo o que predicaron vostedes durante todos estes anos. Sabe vostede perfectamente. Non entendemos como agora que hai que dar o trigo, que hai que deixar de predicar, parece que non hai trigo que dar. Ve que contemplamos tamén unha cuestión que ao mellor podería ser de gran importancia, como é non deixar tirados os empregados que están prestando o servicio público, recollémolo na propia emenda, o servicio na empresa privada, perdón. Hai fórmulas, se quere hai fórmulas, e ademais así é unha excusa máis para que o señor Llano cumpla por fin unha desas promesas electorais que ten feitas. Sorpréndenos moitísimo a súa postura, pero bueno, vostede saberá. Pense que chega un momento en que, a pesares do que di, que ten toda a razón do mundo, a responsabilidade de quen goberna, se esa persoa que goberna é ineficaz no seu goberno, fai un goberno neglixente ou simplemente hai ausencia dunha xestión, ao fin e ao cabo a responsabilidade tamén é de quen consinte. O seu voto a favor ou per súa abstención. Eso é así, señor Pillado. Pero bueno, eu non vou montar unha pataleta como fixo outro día o señor alcalde, eu entendo o cambio de postura, oye, é lícito, é democrático, e bueno, o señor Alfredo, o don Alfredo, hoxe terá, como parafraseando a él, a oportunidade de collelo a vostede da man, xa que outro día se parecía que tiña envexa de que tuéramos unha postura común, bueno, agora cambiou de turno. Ese romance que teñen, non sei a que nivel, debeu ser moi tórrido no período de pre-investidura, porque quedan unhas pequenas brasas agora que fan que haxa cambios de postura
sinceramente, pouco entendibles, pero bueno, oiga, é a súa decisión e, como non, respetamos, igual que respetamos a postura, creemos errada, do Partido Socialista. No tocante á prestación dos servicios, a min gustaríame facer fincapé nun comentario que fixo o concelleiro delegado no anterior pleno. Chamou moito a atención. Dixo, non podo citarlo literalmente porque non teño acta dese pleno, pero bueno, as notas que teño feitas, creo que falou de que alucinaba con que alguén quixera prorrogar un servicio, como el dicía, en precario. Eu teño unha dúbida para o concelleiro delegado, se me quere contestar ben, e se non faga como no anterior pleno e non me contesta as miñas cuestións. Alucina máis, menos ou igual que coa precariedade que está a manter o servicio de axuda no fogar, que leva ano e medio co contrato vencido. Alucina máis, menos ou igual que co contrato de limpeza de instalacións municipais que prácticamente leva medio ano vencido. Nese baremo de alucine que ten vostede, como catalogaría? E polo demais, o servicio, señor Pillado, non iba a deixar de prestarse. Non se deixaron de prestar outros servicios, pódese prorrogar perfectamente, podíanse matar dous páxaros dun tiro, como di a sabiduría popular, e conseguir unha das súas anhelos que teñen como partido, que é municipalizar o servicio. Neste contexto moi particular é a opción menos mala, non dicimos que seña a mellor, pero é a opción menos mala neste contexto tan particular de crise que está a galopar por Burela e sobre todo tendo en conta a proposta económica que se fai. De todos modos, entendo que o señor alcalde me dará a posibilidade dunha nova intervención, porque no pasado pleno, non, mellor dito, nunha reunión que tivemos esta semana, díxome como tiña que, bueno, ou indicoume sutilmente como tiñan que ser as alegacións, tiñan que ser con criterios técnicos. Eu teño aquí unha retaíla de criterios técnicos polos cales consideramos que foron mal valoradas algúns puntos da adxudicación. Espero que haxa un último turno para exposición deses motivos. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias. Don Ramiro, o que queira. Bueno, outro día apelaba a responsabilidade dos grupos para este tema. Evidentemente, está clarísimo que un xa se baixou do carro, o único que mira é intentar poñer trabas e poñer pegas a todo o que se fai desde o Concello. Pero, bueno, alá eles e o povo supoño que irá vendo todas estas cousas. Eu, de verdad, dice o señor Rocco, o contrato de limpeza de dependencia se sacou a licitación. Se sacou, e, bueno, pois para analizar, non? Por certo, por intereses políticos, non vai a pensar que foi por outra cousa, pero bueno, xa sacar a licitación, e a intención desde logo é sacar a licitación tanto ese como o de SAF. Dicirlle tamén que cando chegamos aquí, cando entramos aquí no goberno, as empresas non lle pagaban aos traballadores. As súas licitacións, os traballadores non cobraban. Celta Pris estuvo sin cobrar, a de limpieza de dependencia estuvo sin cobrar, e pois hai outra cousa que non quería sacar, pero ao final obligame a sacalo. É dicir, o Partido Popular debe aos veciños de Burela 1 millón de euros. E vou explicar por qué. Porque cando foi o contrato de Celta Pris, había que ter feita unha nave aí, que nunca na vida se fixo. E nadie mirou que se fixara. Mire, isto é unha nave, que non é, eso non creo que seña moi difícil de controlar, que se fai unha nave. Pois resulta que cando o Celta Pris saleu a concurso de acreedores, pois o Concello de Burela non quixo presentarse ao concurso de acreedores. Con lo cual non tivemos dereito a ningún tipo de reclamación. O sea que non me fales de contratos, por favor. Por favor. Teño un respeto á xente. O que se fixo aquí con contratos durante a época do PP, clama al cielo. Contratos de 15 anos e por aí adiante. Pero de que estamos falando aquí? Dice que non nos podemos quedar sin servicio. Eu non sei, usted non leu o informe de Secretaría, desde logo. O que pon claramente que o GSECO tería a obligación de estar 9 meses prestando o servicio. 9 meses, que é o tempo de cadencia que lle daba para poder seguir co servicio.
Non sei, eso pon o informe, non é que yo diga eu, é que eu pon o informe de Secretaría claramente. Con lo cual, non me diga que pode seguir como se non pasara nada, porque todo sería isto o cachondeo. Sí, claro, o cachondeo. O cachondeo. Eu, desde logo, xa lles digo, eu, evidentemente, o que non podemos quedarnos é ese servicio de limpeza. Non podemos quedarnos sin servicio de limpeza e esta adjudicación hai que darlle para diante porque, é dicir, incluso está poñendo en duda, agora, está poñendo en duda a valoración feita polos técnicos municipales. O sea, isto sí que xa é, vamos, a repanocha. A repanocha. Non sei o que lle parecerá aos técnicos municipales que vostede diga isto. O sea, que non entendo. Xa lle digo, responsabilidade. Evidentemente o Partido Popular xa se botou do barco. Saben perfectamente ler un informe de Secretaría e dice o que dice. Non podemos deixar o contrato sin adjudicar. E se deixamos, temos que deixalo con motivos de peso, non o precio. Porque o precio o sabíamos desde que se iniciou o procedimento este. O sabíamos. Que é máis caro? Evidentemente que é máis caro. Se eso reconocemos, como vamos a reconocer? É máis caro porque os servicios aumentan. Eu quero os millóns de servicios para os meus veciños. Este equipo de goberno quere os millóns de servicios. E evidentemente está avalado porque hai unha modificación de crédito que cubre o servicio. E xa lle volvo a repetir, a xestión económica pois permítenos facer eso, e eu quero os millóns de servicios para... Incluso o mellor quería millor, pero chegamos hasta onde chegamos. Vimos que non podemos chegar máis desto. Eu penso que vai mellorar moito o servicio. E mirando única exclusivamente polos veciños de Burela. Eu repito, non pode seguir a empresa GESECO nestas condicións, por moito que diga o señor Rouco. Bueno, o señor Rouco saberá. Xa lle digo que vostedes me falen de adjudicacións de servicios de verdade, de verdade. O de Celta Pris clamou al cielo. Calmou al cielo. Pola miña parte nada máis. Moitas gracias, don Mario, que me saltei o turno. Don Mario, cando queira. Ben, simplemente indicar, sobre todo por alusións, que, bueno, hai que ter en conta, o mellor non se están tendo en conta por todos os grupos, que di informe claramente que se votamos en contra, o máis probable é que se adxudica o vai ser por un tribunal e con unha indemnización. Xa sin falar das indemnizacións que as outras licitadoras puderan ter. Esa é a diferencia clara que hai neste pleno. Nós confiamos plenamente e agradecemos o traballo dos técnicos municipais, en concreto neste caso deste informe do secretario municipal. Entón, nós o que non imos facer é ir contra o que se nos di dende os técnicos, porque neste caso son os que entenden, non? E logo, dixo o señor Rouco que non fixa nada a súa argumentación. A súa argumentación chámanos a atención que se refira aos informes, tanto da Deputación como ao de Interconsulting. Hai que ter unha cousa clara, e deso sí que non se refire na argumentación. Mal que nos pese a nós, e tendo as dudas que temos sobre ese informe, que xa expuxemos no anterior pleno, porque nós tivemos acceso a ese informe xa fai un ano, tivemos tempo de revisalo ben, estudialo ben, mal que nos pese entre as dudas, realmente o informe que di é que é máis beneficiosa a xestión indirecta por uns 100.000 euros. E contradí o informe da Deputación. Entón, un pouco dentro desa argumentación, eso xa coxía un pouco. Non é que nós non queiramos agora a recuperación para o servicio público, senón que no procedimento, no momento no que estamos no procedimento, e tendo en conta o que nos dice o informe de Secretaría, non temos moita máis opción. É certo que a nós mesmos non nos fai ninguna gracia, porque incluso vemos que un pouco que se nos informa é que non temos toda a liberdade que quixéramos para formalizar o voto, sendo consecuentes e sendo responsables. Pero é a realidade a que nos enfrontamos. O que nos chama a atención é que se ven vostedes no pasado pleno responsabilizaban totalmente da situación ao señor alcalde e ao equipo de goberno, ahora responsabilizan en parte a nós. E tamén, por último, sobre as consideracións que fai das relacións do torre dos romances e dos romances, digo, e de ir da man, nós non mesturamos a política co placer, non? Entón, bueno, simplemente considerar que ningún de vostedes son o meu tipo, entón nós temos que traballar un pouco coa independencia que nos dá a pertencer ao noso grupo en consideración co que estimamos oportuno. Moitas grazas, sin máis. Moitas gracias. Bueno, don Manuel, se quere remate ao ser usted presentador da emenda, e despois falaré un pouco. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, lamento moito, señor Pillado, non son o seu tipo que lle vou facer a Deus. Bueno,
para contestar ao concelleiro delegado, é curiosa a memoria que teñen. Díese conta vostede, señor concelleiro delegado, os 4 concelleiros que representan ao Grupo Municipal Popular foron os responsables da crucifixión do noso Señor hai case 2000 anos. A partir disso, todos son minucias. Todo o que nos queira cargar a nós, todos son minucias. Desde que crucificamos a Cristo, todos son minucias. Vostede fai referencia a cuestións nas que nós creo que nin siquiera estábamos no partido. Por esas datas. E fai mención dramatiza coa duración de certos contratos do pasado. Bueno, é o que quere que lle diga. Vostedes ampliaron o contrato de Espina de Delfín 10 anos. 10 anos, está moi orgullosa da xestión económica. Ben pode estar, porque entón estará vostede moi orgulloso de ter facturas sin pagar por máis de un ano. Como máis que houve que facer un trasvase de crédito a principios deste ano para pagar facturas do ano 18. Están tan orgullosos da súa xestión económica que o informe que enviaron ao Consello de Contas no ano 18 tiña reparos. Foi un informe presentado con reparos, según figura na página web do Consello de Contas. Vostedes están orgullosos da súa xestión económica. O informe que tiñan que enviar en outubro do ano pasado, no ano 19, outubro do 19, aínda non foi enviado ao Consello de Contas. Aínda non foi enviado. Somos o único concello, polo menos de toda a provincia de Lugo, que non remitiu. Vostedes saberán. Xa non estamos en funcións, hai meses que non estamos en funcións. E no tocante á proposta, sorpréndeme que o señor Pillado siga, e vostedes sigan apostando por esta proposta, porque, mire, un exemplo da forma de traballar que ten vostede. O señor Pillado, na comisión informativa previo ao pleno do 30 de abril, avisouno de que había os datos económicos que se presentaban na proposta non eran correctos, os cálculos non estaban ben feitos. Vostede, non sei se acorda vostede, señor Pillado, os cálculos do IBE e demais. De feito, se mira os totais do pleno, da proposta presentada no pleno do 30 de abril, non se correxiron, nin o secretario fixo ningún apercibimento nese sentido. Non fixo ningún apercibimento. E resulta que volven a traer a mesma proposta co mesmo erro, agora, 11 días despois. Mire que trapallada. Mira que maneira de traballar teñen vostedes. É asombroso, pero están moi orgullosos. Seguro que sí, seguro que sí. No tocante ás cuestións máis puramente técnicas, na mesa de contratación, aínda que por lei se permite, podería non haberse feito. O 40% desa mesa de contratación son cargos electos. A lei permite que non haxa cargos electos, se se quere, pero o 40% desa mesa de contratación eran cargos electos, é dicir, políticos, que firmaban os diferentes actas, os diferentes informes non, porque non emitiron ningún a nivel particular, pero formaban parte desa mesa de contratación. Nós non dubidamos en ningún momento da valía dos técnicos. De feito, tuve o placer de traballar e coñecer persoalmente a un deles durante un período temporal, por desgracia, curto, e pareceme un grandísimo profesional. E supoño que o resto tamén o serán. Pero que moito abarca pouco apretan. E a lei concursal permite que en certos casos, como é este, se pudera contratar os servicios dun comité de expertos nesta adxudicación en concreto. Non sei se os técnicos que estaban fixeron moitas adxudicacións de servicios de recollida do lixo, non o sei, pero permitíase un organismo independente formado por un experto ou varios expertos nesta materia. E, sin embargo, na memoria xustificativa da mesa de contratación figura que non procede. Sorprendente. Estábamos a punto de poñer enriba da mesa un contrato que, cando menos, iba a supor o 10%
do orzamento do Concello de Burela para os vindeiros 4 ou 5 anos e non se toman todas as salvagardas. Eu non acabo de entender. A súa maneira de proceder non a acabo de entender. Pero indo máis ao polo miúdo, xa que nos botou en cara o señor alcalde no seu momento que non alegábamos criterios técnicos, non se preocupe, no pouco tempo que nos deu vostede con esta premura a hora de concertar este pleno, ainda nos deu tempo a revisar alguna cuestionciña. Mire, por exemplo, no apartado do informe A.11, Organización Xeral, na valoración realizada a oferta da empresa Urbaser, tense en conta de forma positiva aspectos como son a política de recursos humanos, a descripción de vestiario, índices de calidade do contrato, etc. Cuxa valoración non compete a este apartado, senón que no prego defínense apartados específicos para a valoración de ditos aspectos. Así mesmo, refléxase que dita empresa presenta un cadro resumo que contempla o material global, o ámbito do contrato determinado, nome de servicios, quendas, horarios, etc. Que non mesmo se establecía que eran de obrigada presentación polos licitadores. Agora ben, o que aquí aparece escrito trátase nas táboas que figuran como anexos no pliego de prescripcións técnicas. En calquera caso, se ditas táboas se valoran neste apartado, débense de valorar para todas as ofertas, non como algo destacable dunha única oferta. Na valoración realizada, a oferta da empresa GESECO, tense en conta de forma positiva aspectos como son cláusulas sociais de igualdade, seguridade de saúde, etc., cuxa valoración non pertence a este apartado, senón que no prego defínense apartados específicos para a valoración de ditos aspectos. Respecto da oferta presentada por FCC, alégase un descoñecemento da problemática do municipio no relativo á recollida de residuos. Dito aspecto é falso, posto que na oferta presentada por esta empresa faise referencia aos contedores actuais, aportando así mesmo planos de cada unha das fraccións. No apartado A1.2, deseño, dimensionamento e xustificación do servicio. Nalgúnas ofertas, como a de FCC ou Valoriza, valórase negativamente a xustificación da metodoloxía para a execución dos traballos. Agora ben, tendo en conta o esquema de presentación das ofertas que figuran no prego de prescripcións técnicas, a xustificación da metodoloxía indicada para a execución dos traballos podería incluirse tamén no apartado anterior. Ao igual que no criterio anterior, no informe presentado plasmase a valoración de diferentes aspectos das empresas licitantes. En vista do cal, non se pode facer unha comparación uniforme. Fíxese vostede, no apartado A1.3, maquinaria e vehículos. No informe, maniféstase que na oferta presentada por FCC non se relacionan as capacidades de maquinaria seleccionada coa realidade física do contrato. Agora ben, este extremo justifícase no apartado A1.2, posto que as directrices de presentación e valoración das ofertas indicaban que no apartado A1.2 debíase reflexar o seguinte, e cito textualmente: se justificará el tipo y dimensionamiento de los equipos empleados para la justificación de tareas y tratamiento de los servicios objeto del contrato, así como su adaptación a las necesidades del municipio, en base a las características del mismo y a la carga de trabajo. No apartado A1.4, locais e instalacións. No informe de valoracións non se reflexa se a oferta presentada por Urbaser especifica o grau de detalle da distribución temporal e xeográfica do emprego das diferentes instalacións e a relación cos medios humanos e materiais adecuada aos traballos a realizar desde os diferentes locais e instalacións. Respecto aos demais licitadores, si se detalla que reflexan ou non ditos aspectos, valorándoos positivamente ou negativamente en función do caso. No apartado A2.3, plan de calidade e xestión eficacia dos servicios. Neste caso, o informe realízase unha valoración negativa de algunhas ofertas, no caso de, por exemplo, Valoriza e Ascam, polo feito de non indicar o cronograma ou os prazos de implementación do plan de calidade e xestión eficiente dos servicios. Sen embargo, en dito informe non se plasma si as outras ofertas, como no caso da presentada por Urbaser, se indican este aspecto ou non. Por outro lado, valóranse negativamente a todas as ofertas, excepto a Urbaser, o feito de non haber incorporado ao plan de calidade propio os índices de calidade definidos no prego. Agora ben,
dado que ditos índices forman parte do control de calidade establecido na cláusula 16 do prego de prescripcións técnicas, son de obrigado cumprimento para todos os licitadores, polo que non se aporta ninguna información novidosa ao introducir aspectos xa indicados nos pregos. No apartado A2.4, proxecto de comunicación de concienciación cidadá e atención aos usuarios. Na valoración deste apartado, o informe non reflexa algúns casos, como o caso da oferta valorada a FCC ou a de GESECO, en base a que aspectos se realiza unha minoración das puntuacións. E podería seguir con máis apartados. Quero dicir, cuestións técnicas hai moitas. Os informes técnicos son sempre susceptibles de interpretación. Non son o resultado dun tribunal concursal. O señor Mario podería deixar que decidiran, porque se preocupa moito das posibles recursos que se poden presentar. O que non pensa o señor Mario é que estas empresas tamén poden recurrir. Tamén poden recurrir. Porque poden considerar que o seu xuicio, de feito xa recurriron, vostede xa o sabe, ao longo sabe o mellor que a min, que xa estaba daquela, ao longo deste proceso de adxudicación xa recurriron en algunha ocasión e poden volver a facer agora. Quer dicir, esa excusa, permítame que yo diga con todo o respeto, parecenos un pouco pillada polos pelos, porque recurrir non só pode recurrir a empresa a que se pretende adxudicar este contrato, senón que poden recurrir as outras empresas concursais. Por exemplo, a pesar do que dice o informe, non houbera estado de máis, algo que tamén solicitamos, que se houbera pedido ás empresas concursales unha declaración expresa de conformidade con este acto que vamos a dirimir hoxe aquí. A parte destas cuestións técnicas que son baladís ao fin e ao cabo, o importante é o interese xeral e público. E o que vostedes pretenden facer con esta contratación é hipotecar o futuro de Burela nos vindeiros 5 anos. Hai que recordar, a pesar do que dixo no pasado pleno o señor Alfredo Llano, dicindo que estaba incluído o aspecto dos biorresiduos, aí foi máis hábil o concelleiro delegado, non contestou, fixo ben, non está incluído, iso vai á parte, vai a maiores. Este contrato podese incrementar, o custe deste contrato. A parte disto, hai que ter en conta a cuestión de Sogama. En Sogama, é certo que se podería baixar, creo que ata un 10%, se non me lembro mal, o canon de Sogama, pero para iso hai que cumplir un par de requisitos e non se están levando a cabo. Ou vamos, non temos constancia, non sei se ten vostedes datos e informes, a nós non nos pasaron. Poderíanse reducir ese canon baixando a produción de lixo ou ben xestionando, facendo a propia xestión, asumindo a xestión de parte dese lixo. E non se está a traballar nesa dirección. Por lo tanto, este vai ser o contrato máis caro da historia de Burela nun contexto socioeconómico de crise galopante e vostedes, uns por, ao noso xuizo, unha actitude irresponsable, eso sí que é irresponsable, hipotecar a Burela durante 25 anos, e outros por consentimento, van a sacar adiante esta nova adxudicación. O día de mañá, a ver como explican uns e outros o futuro que seguramente nos agarde nesta vila, por desgracia. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias, don Manuel. Bueno, hai que verlo. Profetas a ver, hai, non sei. Pero que nos veña aí xa especulando con que isto vai ser unha hecatombe derivada do precio de suba dun contrato. Primeira cuestión. Vostede dice, cando non lle interesa non era do partido. Cando ten que defender algo sí que é do partido, porque hai aquí unha moción do PP que coincide moi ben con esta moción que con esta emenda que trae hoxe, e a moción era do ano 17. Eu non sei qual é a razón pola cual usted impide ou quere impedir a contratación dunha empresa adxudicada para a limpeza de Burela. Non sei. Usted dice, xa se verá a ver que vai ocurrir dentro de 4 anos, xa o veremos, porque usted sí que era coñecedor, precisamente, o peso como maior gasto que se fixo aquí, o maior gasto que se fixo aquí foi, xa o dixo antes don Ramiro, foi
a adjudicación dunha empresa que ao final foise cando tiña que 1 millón de euros. 1 millón de euros deixou sin facer un compromiso que tiña adquirido e non o fixo por un valor enorme de 1 millón de euros. Bueno, e agora este está defendendo, non sei que, parece ser que hai outras cuestións de empresa que poden ser tomadas en cuenta e tal. Eu, para contender vou dicir unha cousa. Este proceso que se levou adiante nunha mesa de contratación, é certo que figuraban dous políticos, pero eu estaba aí, pero non rascábamos bola con respecto a temas técnicos e a temas de valoración. Aí non fixemos absolutamente nada. Nosotros sí que estábamos atentos, que houvese recursos, que houvese boa sintonía entre os técnicos para elixir o mellor contrato posible para favorecer o povo de Burela en xeral. Nosotros miramos, sí, o sentido do ben común. Nosotros estamos facendo política para todo o mundo. Para todo o mundo. Eso significa que a limpeza é algo realmente importante. Dices, que estamos agora cabalgando nunha crisis increíble, e por esa razón deixamos ao povo sin limpeza, porque claro, se non contratamos polo precio que asegura que vai a limpar dunha maneira tremendamente moito mellor que a anterior, pois penso que xa estaría en sí mesmo justificado. Eu entendo que o que hai que valorar agora mesmo é o informe que presentou e a proposta que presentou a mesa de contratación. É como se un tribunal de oposición nos ven con un listado de aprobados e nosotros dicimos non estamos de acordo con ese listado, sencillamente porque non hai unha argumentación, se dice porque alguén se presentou sin titulación, ou ben fixo un examen copiando, ou circunstancias que tuveran que estar justificadas. Daqui do único que se trata, digo yo de verdad, neste momento é de darlle para adiante a proposta clara, contundente, con rigor. Usted acaba de dicilo, que hai profesionales aí que realmente son de garantía. Bueno, pois eso penso eu tamén, que son profesionales de garantía. Por tanto, o que se trata é de ter en conta ou non a proposta que fai a mesa de contratación. Eu penso que sí que hai que ter en conta. E, por tanto, por eso vamos a votar a favor. Non se trata máis nada de si isto, bueno, trae usted un pupurri aí, un preparado, que para nada contradice, para nada, moito término técnico, pero realmente técnico era na nomenclatura numérica, pero outra cosa non lle vexo que todo era justificado para nada. En todo caso, si houbera algo que dicir, tiña que darse e añadillo ao expediente, non agora. Ben, con respecto á súa emenda, trae unha serie de cuestións que realmente, pois, o que dice Inco Consulting, que bueno, trae que un párrafo dunha frase e ya aí se queda. Que ven a dicir que bueno, que estaría ben que quedase esa empresa porque aquí adjudicada moderno e con garantías. Teña usted en conta que do ano 16, como usted trae un informe do ano 16 da Diputación ou informes deste tipo de consulting naquela época, nada estaba a punto de rematar o contrato de GESECO e evidentemente había que sacar a contratación isto inmediatamente. Pero non ten nada que ver as condicións económicas, salariais, de precios, de servicio, de todo o que se lleva aquí engadido, que se leva justificado, non tiña nada que ver. Despois traballa aí a RPT. Home, xa é curioso que lle digo ao señor Mario que aproveita a coyuntura da súa emenda para traer e recuperar a empresa para o Concello. Este contradícese moito, pero a RPT que usted propón, estos son convenios colectivos que hai nas empresas, se subroga, se ou non se subroga de acordo co convenio colectivo. Non trate usted aquí, mire que oportunidade máis boa de subir todo isto a RPT. Ben, eu penso que si somos serios, si somos responsables, si realmente valoramos o traballo que fixo a mesa de contratación, si agora mesmo vemos a necesidade urxente de que Burela conte con un servicio especial agora de limpeza, de desinfección, de cuidado, é o que nos debe de motivar. O orzamento, mire, nas cuentas, dice, non, é que isto vai comprometer, vai a hipotecar. Nosotros somos o Concello que ten o remanente máis grande conseguido con rigor de moitos concellos. Eso é un exemplo que debera estar en conta. Non vai nos hipotecar un 10% de suba ou do gasto que se vai de todo o orzamento, o 10% vai ser para o lixo. Pero é que é un servicio fundamental. O servicio do lixo é fundamental, igual que o da luz, igual que outro servicio que ten que prestar necesariamente o Concello. Veño este defendendo o indefendible, procure argumentar ben as cuestións e, desde logo, votar aquilo que vimos a votar. Nosotros vimos a votar unha proposta, e esa proposta é a que consideramos
así o fixeron os técnicos, pero tamén nosotros, como responsables agora mesmo no equipo de goberno, é a proposta máis responsable e mellor que lle vai ir a Burela. Eu penso que se vai a notar, e se vai a notar moito en profundidade. Por tanto, non creo que xa solamente do remanente, se temos aí, habría para moitos anos para manter este contrato. Solamente do remanente habría para moitos anos de manter este contrato. Así que vamos a proceder á votación da emenda, e unha vez votada a emenda, facemos a votación do punto. Ou non é necesario, señor secretario? Sí, primeiro a emenda e despois o punto. Simplemente informar que sí, que houve un erro de transcripción e as cuantías hai un error. Na cuantía anual realmente non son 623.409,70, senón que serán 296.861,76, simplemente. Un error de transcripción nese sentido. Vale, pues moitas gracias. Bueno, supoño que este tipo de errores son entendibles. Ben, pois entón, votos a favor da emenda presentada polo grupo do PP? Votos a favor? 4 votos a favor. Votos en contra? Seis votos en contra. Abstencións? Ben, entón queda rexeitada a emenda e vamos a aprobar o punto que é o que, vamos a votar o punto que é o que traemos aquí para unha vez por todas, pois, penso que facendo caso a indicación da mesa de contratación, votos a favor da proposta de adxudicación a Urbaser da limpeza viaria, a limpeza que abarca os 4 contratos, votos a favor? Hai unha cuestión de orden que pideu a palabra Manuel Rouco. Pero xa non quedaba... Pode haber unha cuestión de orden. Don Manuel. Sí, pero penso que te quedaba discutido isto. Como? Diga. Estaba falando vostede. Dicía que unha vez falado o tema na cuestión da emenda. No, pero vamos a ver, non é con eso. Xa é unha cuestión de procedimento. Eu non sei, temos dúbidas de que haxa que votar este punto agora. Non sei se secretaría, porque claro, o que se presentou foi unha emenda de sustitución. Se non sai a favor a emenda de sustitución, automáticamente debería ser aprobada o punto seguinte, sin necesidade de votar. Non o sei, Vostede é o secretario. Eu entendo que... Bueno, eu comento porque no anterior pleno tampouco non se apercibiu de nada, de que podería haber algún tipo de alegato un pouco irregular no postulado das nosas posicións para opoñernos ao punto do outro día. E despois saliu este informe. Non sei se realmente hai que votar este punto agora, Eu entendo que é necesario votar igualmente a proposta de alcaldía. A emenda pode decaer por non ter os votos suficientes e é necesario votar a proposta de alcaldía na súa integridade. Eu, con todo o respeto do mundo, eu solamente yo digo porque noutras ocasións, en plenos que asistín eu, isto non sucedeu así. Cando se votou unha emenda de sustitución, o seguinte punto non se vota. Non, quero dicir, faremos o que vostede diga, pero eu lembro algún pleno, ahora mesmo non me acordo de que tema era, no que sucedeu así, o procedimento. Bueno, de calquera xeito, se votamos agora o punto, tampouco pasa nada, non que ainda que entrar automáticamente, se non se aproba a emenda, pasa a aprobarse o punto, pois, ou se non, pois votamos igual. Que quere facer, señor secretario? Votamos o punto? Entendo que hai que votar, Bien, pois o dice xa está. Venga, votos, perdón, don Mario, sí. Eu, por se poido sumar luz neste tema, é certo que ten pasado o que dirou en outros plenos, que unha vez que se desestima a emenda que era aprobar a proposta, pero tamén é certo que non hai un regulamento que explicite iso para o noso Concello. Entendo que o que se debe prevalecer é o criterio do secretario, porque efectivamente non hai ese regulamento. Entón, se o secretario dice que temos que votar, creo que o lógico é que haxe que votar, simplemente iso. Eu tamén non entendo así. Bueno, pois votos a favor da adxudicación a Urbaser. 6
6 votos a favor. Votos en contra? 4 votos en contra. Abstencións? Ben, pois entón queda aprobado o punto da adjudicación. Bueno, pois non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias e moitas gracias á xente que esteña pois visualizando este pleno. Moitas gracias.